A morte. Todos temos medo ao instante final, a que todo se acabe, a que máis aló desta vida non haxa nada. Agarrámonos con forza as crenzas, porque a dúbida de que sexa o final, sen máis, sempre está presente, especialmente se aproxímase o último latexo. De momento ninguén regresou para contarnos se hai algo máis. Iso é polo menos o que se di. Pero, seguro que ninguén regresou do outro lado? No ano 1975, un prestixioso psiquiatra estadounidense chamado Raymond Moody publica un libro. O libro titulábase Vida logo da vida. Nese libro daba a coñecer as testemunhas de dúcias de persoas que pasaron por un proceso de morte clínica, é dicir, que durante uns intres o seu corazón deixou de latexar. O interesante do libro de Raymond Moody é que foi un éxito absolutamente internacional e centos de miles recoñeceron nesas experiencias as súas propias vivencias. E dende entón, este tipo de incidentes coñécense co nome de experiencias cercanas á morte. Estamos falando de experiencias perto cercanas da morte. Polo tanto, non están demostrando que exista no alén esa vida, esa supervivenza, polo menos dunha consciencia, dunha forma de consciencia. Estamos un poquinho tocando o tecido que está separando a parte fenoménica, a parte perceptiva, cotiando seres humanos, é unha especie de fronteira que son as que realmente estamos a investigar, que é precisamente o alén, se hai realmente unha supervivencia. Probas non hai, ata o momento non hai ningunha. Se hai unha proba dunha posible porta de entrada que é a que realmente non está de todo aberta. Nos últimos anos, recompilamos numerosos casos de experiencias próximas á morte. Un dos máis interesantes protagonizou a viguesa Blanca Rodríguez, porque reúne todos os elementos para pensar que foi real. Nunca falou diante das cámaras de televisión, nunca ata agora. A operación foi unha histerectomía, a extirpación do útero. Foi unha cousa rápida, eu fui unha revisión ginecolóxica e o médico me dixo que tiña que ser intervenida urgentemente. Eu sentín, non sei, era como se fose un túnel, pero era unha luz azul, blanca, brillante, moi brillante, pero o azul era un azul moi tranquilo, moi sosegado, e a luz branca tamén. Esa luz, eu pasaba correndo, eu non corría, pasaba a moita velocidade, pasaba a través desa luz. Imos ata Vigo, porque preto de Redondela espéranos o protagonista dun suceso moi especial. El non cría nestas cousas, xa que a súa formación científica chocaba frontalmente contra a posibilidade de que máis aló desta vida houvese algo. Pero viviu unha experiencia que cambiaría a súa forma de pensar para sempre. Eu topábame moi mal con unha infección que non acababa de remitir co tratamento normal, entón marcheime a urxencias do Hospital de Canarias, porque nas Palmas de Gran Canaria, porque en ese momento eu vivía ali, que vivín alá estos 4 anos. Entón, en ese momento funme a urxencias, e en urxencias puxéronme unha inyección. Esa inyección pillou un vaso sanguíneo, empezou a manar sangre, e a partir dese momento eu vin que estaban un pouco alarmados, e eu sentín que se me iba a vida. Quedeime sumido nunha oscuridade total, pero en esa oscuridade total eu non perdín a consciencia en ningún momento, en ningún intre. E xusto cando estaba sumerxido en esa oscuridade total, eu pensaba que as neuronas tiñan un certo tempo de vida cando paraba o corazón. Bueno, vai a ocurrir que se eu non entro en un pánico, en terror, pois irá acabando a miña vitalidade, e aquí se acaba todo, bueno, pois non hai nada máis. E cando estaba sumido nestas reflexións,
eu sentín por sorpresa, agarroume por sorpresa, como se ora de repente se me abrira un buraco debaixo dos pés e salira despedido a unha velocidade vertiginosa hacia diante, non? Por o que parecía un túnel oscuro e no fondo había un punto de luz. Eu iba así, sentíame como cas mans pegadas ao corpo, os pés hacia diante, non podía facer nada máis que ver que pasaba, non? E ao final, pois, fuime acercando a ese punto de luz que había ao final do túnel e quedeime como zambullido en esa luz. Unha luz resplandeciente dunha intensidade tremenda, como refulgente, que eu formaba parte desa luz e que fundíame en ela e sentía unha sensación de paz, de libertad, de alegría, de intensidade, de inmensidade, e sobre todo un gozo interior que eu nos momentos mellores da miña vida jamás había tido, non? Entón, pois, cando estaba disfrutando desas sensacións, eu, como teño unha mente analítica, dixen, bueno, pois estou morto, onde está meu corpo? As características hai unha parte importantísima que é o que se chama inefabilidade, é dicir, que moitas persoas non poden describir, non poden narrar toda a experiencia, porque é moi persoal e difícil de dicir en palabras. Pero sí é certo que a primeira son moi características incluso alleas a outro tipo de tradicións ou culturas que converxen entre sí. Raymond Moody, na década dos 70, foi o primeiro que sistematizou, despois Kenneth Green e outros. Pero o característico é a primeira, esa sensación de paz. É moi importante, é unha especie de sensación de paz interior, etcétera, que a xente paradóxicamente non quere voltar de novo ao corpo físico, ao mundo físico terreal. Do tempo é como se parara, eu sentín a presencia de dúas persoas. Unha persoa que eu identifiquei con unha amiga miña que había morto aos 30 anos. Eu lle pedía que... Isto non pode ser, decía, isto non pode ser. Pero sempre dentro de unha luz blanca. La luz azul solamente foi en el momento de pasar o túnel, digamos, un corredor. Era un corredor que había unha luz, pero era un azul que non o podo descifrar, porque era un azul... Nin era azul oscuro, nin era azul claro, nin era azul cobalto. Era un azulón distinto. Pero a todo isto había outra persoa máis, que eu non soupe poñerlle cara. Era como unha luz tamén blanca, pero eu, para min, era un home maior e con barba. Es lo que... Pero non puedo descifrar la cara. Como xa imaxinan, esta crenza no máis aló, noutra realidade paralela a que accedemos cando abandonamos o noso corpo físico, non é actual. Porque ese mesmo medo a que non haxa nada despois da vida atormentou o ser humano ao longo da súa existencia, creando durante milenios un bo puñado de crenzas que nos confirman as nosas dúbidas e que non son máis que o reflexo, precisamente, dese terror a que, tras o último paso, todo se perde. Hai multitude de crónicas históricas e incluso religiosas que aluden a experiencias cercanas á morte na antigüedade. Por exemplo, no século VIII despois de Cristo, un sabio budista recopilou unha serie de textos milenarios sobre o que nos espera logo da morte. Eses textos, actualmente, coñécense co nome de O Libro Tibetano da Morte. Neses textos, o que lemos é que cando a persoa falece, o primeiro que ocorre é que observa o seu corpo dende certa distancia, dende certa altura. Tenta comunicarse cos seus seres queridos, cos seus amigos, cos seus familiares que están alrededor do seu corpo e non lle fan ningún caso. Eso quere dicir que está morto. Acto seguido, según o libro tibetano dos mortos, esa persoa falecida, esa alma, observa unha luminosidade moi potente, de enorme beleza, e cando a alma, o espírito, atravesa esa luminosidade, encóntrase con familiares falecidos, con amigos falecidos, e acto seguido aparece diante desa persoa falecida Mara,
unha deusa budista que sostén nunha das súas mans un espello no que se reflecten todas as accións desa persoa na Terra, tanto as boas accións como as malas accións. Curiosamente, ese xuicio á vida na Terra, a vida terrenal, tamén a encontramos noutros textos milenarios. Por exemplo, o libro exipcio dos mortos, que son outra serie de textos, neste caso da cultura exipcia, que falan do que nos espera logo da morte. A morte estivo moi vinculada ao pobo galego ao longo da historia. Milleiros de anos atrás, os nosos bosques, as nosas montañas, estaban habitadas polos espíritos dos que se foron antes de tempo. E ata estes mesmos sitios viñan os homes de poder, porque, segundo dicían, sabían abrir as portas ao máis aló. Estamos en Portalén, a porta ao máis alá, un lugar único na xeografía galega no que se pode comunicar cos mortos. Di a tradición que hai que cruzar esta porta de pedra e traer unha ofrenda que pode ser un pouquiño de viño, un anaquiño de pan ou unha candea acesa. Unha vez depositada a ofrenda, hai que preguntar aos mortos o que se desexa saber. E di a tradición que se escoitará a resposta modulada no vento ao bater o aire contra as pedras. Unha vez rematado a pregunta e escoitada a resposta, a persoa ten que volver a pasar polo mismo lugar por donde entrou, por a mesma porta, e guardar o segredo do que se escoitou do outro lado. Isto é imprescindible porque se non o fixera, pois pode quedar para sempre no mundo dos mortos ou pode quedar sin voz para sempre. En Galicia, a liña que separa o máis aló do noso mundo é moito máis fina que noutros lugares, e a presenza dos espíritos de quenes emprenderon a viaxe final está moi presente nas tradicións. O fascinante que coinciden cos antigos textos sacros. Depois está o túnel típico cunha luz ao final do túnel. Outras persoas ven ali unha serie de presencias que poden ser da súa cultura religiosa, outros ven a familiares, etc. Importante tamén ter en conta que moitas persoas son capaces de percibir fora do seu corpo a súa propia consciencia, percibir que están fora, e aquí o tema interesante, case tamén de tipo paranormal, que son capaces de poder percibir cousas que están fora do alcance físico, como outras habitacións, en riba, por exemplo, dun armario, poder percibilas. Eu encontrábame moi ben e o ser, eu empezolle a pedir, por favor, deixame un pouco máis, que eu non polle darlle este disgusto nin a miña nai, nin a meu marido, nin ao médico. Entón, me vexo por encima, eu non volaba, pero era algo que yo estaba por encima, o corpo miño non estaba, era algo distinto. Pero eu vía no Rosal, nas Eiras, temos unha casa, eu vía que estaban eu no centro, como se estivese morta, estaba a miña nai, meus fillos, meu marido. Eu volvo a pedir, non podo irme, non podo, que sexa un pouco máis. Entón, pois, o ser lle pide a outro ser que era superior a ela, que me dixera un pouco máis, e decía, non pode ser, pero de repente eu hice e volví. En ese momento, pois, eu, claro, estaba recreándome en aquilo, pero a miña cabeza non preguntábase onde está meu corpo, porque eu sentíame como con un corpo distinto de enerxía, sentía as mans, sentía os pés, pero un corpo moito máis grande do que teño agora, non? O sea, como unha especie de globo, de enerxía, non? Eu sentíame aí inmerso. Entón, pois foi pensar onde está meu corpo, que en ese momento me vin no teito da sala do hospital, onde me estaban xa reanimando, e eu, cando mirei meu corpo, sorprendínme porque o miraba moi alonsado de min, o sea, miraba como un trase, como algo que había sido familiar, pero que aquilo non lle daba ninguna importancia, cosa que agora o cuido e lla dou, pero en aquel momento non lla daba. Entón, pois, decía, bueno, pois, eu realmente, ese é unha especie de trase que usei, pero o que realmente son eu, e aquí eu sigo tendo mans, sigo tendo pés, sigo tendo cabeza,
pensando, sigo sintindo. E aquilo, pois, non tiña para min ningunha importancia. E entonces sentín como os médicos decían se nos va, tal, estaban, pois claro, ca adrenalina, inyectando, estaban co sistema de rehabilitación e de regeneración do corazón, en fin, pero eu, en aquel momento, foi isto comprobar que realmente meu corpo estaba ali, pero que o que realmente era ese outro corpo de enerxía, e volvín de novo, instantaneamente, a conectar ca luz. Os protagonistas das ECM aseguran, nunha volta de porca máis, que neses instantes a súa vida pasa por diante deles, como unha película que dura segundos. A todo isto, en todo este intervalo, pasoume unha cousa, pasando o túnel, que eu vin a miña vida desde que era pequena, desde pequeniña, hasta a idade que tiña. Pero non foi ver a vida así con tempo, non, foi un flash, unha cosa rápida, moi rápida. Me vin de pequena, de 4 anos, vestida con o uniforme do Colexio das Monxas, hasta ese momento. Pero vi todas as fases de mi vida, pero sin decir 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos, non, foi un flash, unha cosa moi rápida. Sin pensalo e sin así sorpresivamente tamén empecé a ver a película da miña vida con unha especie de fotogramas a unha velocidade enorme e eu miraba todos os acontecimientos máis importantes da miña vida con unha certa distancia e eu con objetividade, é dicir que a min nadie me xuzgaba en aquel momento, eu miraba os episodios de miña vida, miraba os problemas que eu mesmo me creaba e os problemas que derivaban das miñas actuacións, que todas as cousas positivas que tamén había feito, que en aquel momento pois entendía un pouco que o proceso da lei de causa e efecto, o que chamamos o karma, non? Que de alguna maneira o que te xuzga é un mesmo, non? O sea, que eu era o que me premiaba e o que me castigaba, co ceo e co inferno realmente estaban en mí. E co Dios que sempre estaba buscando fora era solamente pensar e fundíame con él. Fundíame con él que era esa luz que había conectado no principio, e esa luz era unha sensación de expansión da consciencia. Calquer pregunta que eu tiña, que eu son moi curioso e fágome moitas preguntas, entonces toda a carga de preguntas que tiña de dúbidas existenciais, só era pensar en elas e me viña a resposta con clarísima, con certeza, en segundos, non? Estaba con unha mente superior, non? A un nivel de mente superior. Caquela conexión, caquela luz, caquela alegría, caquela felicidade que eu sentía e caquela clarividencia, que aquelo era Deus, e que Deus era esa energía que estaba fora fundida conmigo e que eu formaba parte del, que non había ningunha diferencia. Empecé a sentir unha sensación de libertad, de empezar a moverme en todas as direccións que podía, e que non había obstáculos, non había nada. E cando estaba sumergido en esa sensación de expansión e de descubrir todas as posibilidades do meu novo corpo, en ese momento, pois foi como se me apagaran as luces. Desconectei por completo, pum, e sorpresivamente desperteime no corpo anterior, no corpo físico, e en ese momento a sensación non foi nada agradable. Foi unha sensación de que eu viña como de un sitio onde había pureza, había limpieza, había expansión, había libertad, e me metía como unha especie de cárcel, de algo limitado e de algo que eu sentía como pegajoso, como algo sucio. Eu sentíme con esa sensación de reducirme. Os médicos empezaron a estar moi contentos, a ter moita ledicia de haberme regenerado, lo recuperamos, pois bien, estás bien, e tal, e o único que acertaba a decir é non sabedes a faena que me habedes feito, non? Isto, pero como? Eu estaba na maravilla e me habedes devolto aquí a
a esta limitación, bueno, xa vos contarei, dejarme, necesito estar solo, estou ben, por favor, dejarme, necesito estar solo. Eu necesitaba estar un pouco aislado para rebobinar e para recrearme de todo este pasaxe que experimentei. Pero o máis importante é que ao regreso á consciencia, ao corpo físico, podemos dicilo así, a persoa ten unha especie de conversión. É dicir, son persoas que teñen un cambio na súa actitude fronte á morte. Están moito máis calmadas, teñen unha sensación de felicidade e, moito máis importante, unha compasión, unhas gañas de ter, de algún xeito, un obxectivo na súa vida, que é axudar as persoas, sobre todo, desenvolver máis felicidade e máis bondade no mundo. Eu conteille a experiencia a meu marido e quedei un pouco traumatizada. Unha cousa rara, que para ele era un mal rato, para mí non foi un mal rato, foi un rato moi bo, pero afeitoume e ademais eu penso que a vida esta non é a verdadeira vida, a vida é a outra. É unha vida tranquila, onde non vamos a ter problemas, onde tes a máxima paz. Estás moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, eu, a partir desta experiencia, marcoume muitísimo, claro, a miña vida variou de rumbo. Eu estaba inmerso no mundo do marketing de ventas, entón, pois, era a miña especialidade, ademais, me iba moi ben. Entón, pois, a partir disto, empecé a darme conta que o meu interés principal era descubrir o senso da vida, que estamos aquí por algo máis, non? Que non por acumular cartos, por comprar cousas. Entón, a partir dese intre, matriculeime e empecé a estudiar psicoloxía. Entón, pois, son psicólogo clínico, e claro, agora, o concepto que teño é moito máis enriquecido, pudo asimilar mellor moito a experiencia que tuven. Vivimos demasiado rápido, sen ser conscientes de que esa rapidez está a matarnos. Quizáis non pensamos na morte porque nos dá vertixe, medo a non chegar a ningunha conclusión. Por iso é importante atender a que cada día son máis as persoas que pasan polo transo dunha experiencia próxima á morte e acaban convencidas de que o máis aló existe, de que o noso paso por este mundo é únicamente un breve período de tempo dentro dunha existencia moito maior. Dende o meu punto de vista, creo que sí existe o máis alá, entendendo máis alá como unha dimensión, podemos dicir, onde a consciencia pervive de outra forma, fora da transformación do propio corpo. O máis importante é falar de como podemos percibir ou como podemos achegarnos para ter unha proba científica. Eu creo que hai unha parte nouménica que está máis alá do fenoménico, dos sentidos, e que realmente esa parte é difícil aprehender e poder captar achegándose a través da investigación tradicional. Estou plenamente convencido da existencia do alén, da existencia do máis alá. Está claro que non temos a proba definitiva, pero dende o meu punto de vista existen unha serie de evidencias que apuntan claramente a esa posibilidade, que existe vida logo da vida e que somos seres inmortais. En canto ás probas, hai un experimento que de Samparnia, que está sendo levado a cabo, pasou xa a primeira parte, que son 25 hospitais de Norteamérica e de Europa que están centrados nas investigacións destas experiencias cercanas á morte. O máis importante deste experimento é que está centrado estatísticamente con controles científicos clínicos e, sobre todo, de neuroimaxen, é dicir, que se están, de algún xeito, monitorizando as funcións cerebrais, que isto, xunto cos testemuñas, coas testemuñas dos testigos, vanlle dar un valor engadido importantísimo a esta investigación científica clínica. Existe o máis alá? Indudablemente que existe o máis alá. Por qué? Porque vivimos nun universo poliédrico e hai multidimensións. As últimas investigacións da ciencia apuntan a 11 dimensións, poden ser 9, poden ser 11, eso é o que menos importancia ten. O que sí existe é un mundo moi complexo
e que nós eternamente estamos experimentando en estas multidimensións. Reconforta escoitar